decido crecer con meus amigos. Vivir na miña casa. Estar coa miña xente. Eu decido ser autónomo. Ser independente. Venir al centro de día. Eu decido formarme para atopar un emprego. Sair adiante. Eu decido ser activista e loitar polos nosos dereitos. Contar cos apoios que necesito. Que se teña en conta todo o que podemos aportar. Eu decido implicarme para mellorar a sociedade. Pasalo ben. Facer deporte. Eu decido mellorar o meu benestar. Acceder aos tratamentos que preciso. Eu decido dirixir a miña vida. Eu decido facer o meu camiño. Cogami, 35 anos avanzando contigo. Necesitamos uniformes, botas, para trabajar mejor. As espaldelas para os kiwis non nos talían nada máis. Tamén nos serviría ben unha caixa para gastelas especialmente. E un grifo. A que non nos falta de nada. A mí me gusta a lechuga. Este é nuestro compostero. Pero nos vendría bien uno con mascarilla. Esperamos na nosa horta. ¡Venga!